Derbi galego de ACB tivo mellor ambiente que baloncesto e un vencedor xusto. O Breogán estivo sempre por diante do Obradoiro. Un triunfo de mérito para un equipo moi castigado polas lesións e que viña de xogar o mércores ante o Juventud. O Pazo foi unha cesta. O ambiente a zonas bancadas resultou o mellor do derbi galego porque logo na cancha as defensas impuseron os ataques, sobre todo a do Breogán que asfixiou completamente o Obradoiro. Funcionou a perfección o taboleiro de Lezcano. Non ha sido o nosso mellor partido, sí que é verdade que ellos nos han planteado unha defensa diferente, con moitos cambios. Hemos intentado atacarla, pero tamén nos ha faltado acierto. Porque Obradoiro marchou o descanso con 18 puntos. Só 4 canastras en xogo e unhas estatísticas de tiro lamentables. Sobre o Breogán non tivo moito máis acerto ofensivo, pero chegoulle para coller 13 puntos de vantaxe. Mantiveron a calma no segundo tempo, sobre todo cando Obradoiro se puxo a 4 a pouco máis de 5 minutos. Volveron a apartar en defensa para enganchar un parcial de 14-5 e deixar o triunfo na casa. Non é un partido máis. Para nosotros, obviamente, además de saber lo que representa para nuestra afición y para nuestro club, es muy importante sumar partidos en casa. Pois na casa, o calor da súa afección acadaron as dúas vitorias que levan na Liga. Os dous equipos galegos presentan o mesmo balance, 2 partidos gañados e 4 perdidos.